Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de venres día 27 do mes de febreiro, a piques de rematar o mes. Imos a falarlles na radio e na televisión de Cerceda de que mañán sábado hai sábados de baile. Pero tamén esta fin de semana, na xornada de mañán, Cerceda acolle unha das etapas do Rally da Coruña. Sabremos cando e onde. Falaremos tamén de que este domingo hai unha actuación de acordeóns no auditorio. Tamén lle recordamos que mañán sábado 2 autocares de Cerceda van cara Ribadeo a disfrutar de unha xornada de excursión e tamén de xantar xuntos. Se celebra a semana que ve unha xornada de administración cerca de ti, da que falaremos, interesante para aqueles que queiran ter o certificado digital, e tamén este próximo luns que ven terá lugar o segundo encontro de gastronomía circular para dinamizar a Vía Verde. Falaremos deso, dunha andaina que haberá para conmemorar o Día da Obesidade, e tamén falaremos do Día Internacional da Muller, o 8M, que será xa a próxima semana. Tamén en Meirama se celebra o Antroido, tamén será a semana que ven. E recordamos unha exposición que poden ver sobre arte gráfica na sala de exposición Xoneira Vilas e do Colexio Cruce, porque está de aniversario, 50 anos fai este ano. Nos deportes repasamos o calendario deportivo dos nosos equipos, os partidos que xa disputarán mañán e pasado mañán, e en canto tempo para mañán sábado entra un anticiclón e mañán teremos xa ceus máis despexados, con máis sol, pero temperaturas frescas. Como decíamos, mañán sábado, día 28, hai unha nova edición de Sábados de Baile. Todos aqueles que queiran disfrutar do baile, da socialización e da diversión, pois que sepan que de xeito gratuito, mañán sábado, dende as 7 da tarde ata as 10 da noite, o dúo Arena será o encargado de poñer a música no local social de Cerceda, na primeira planta no edificio do Museo do Moucho. Mañán sábado, 28, Sábados de Baile. Tamén esta fin de semana se celebra unha nova edición do Rally da Coruña, que volve a ter a Cerceda como protagonista nunha das súas etapas. Cerceda volve de novo a vibrar con motor. Mañán sábado, Cerceda colle, como decíamos, un dos tramos do Rally da Coruña. O primeiro tramo será ás 16:55, ás 5 menos 5, e o segundo será a partir da 7. O Concello de Cerceda colabora co Rally da Coruña, pero tamén dende o Concello lembran que as estradas afectadas pola carreira estarán pechadas ao tráfico antes de que comece a proba e ata que remate. Hai que seguir as recomendacións da organización e das autoridades cando un se achegue ao tramo. Ali poden despois ver a xornada, poden ver se queren o tramo, ver a carreira, pero respetando, insistimos, as recomendacións dos organizadores e das autoridades. Hai que ter en conta que o tramo de Cerceda, como os demais, quedará restringido a circulación aproximadamente unha hora antes da saída do primeiro participante. A primeira pasada será ás 16:55, ás 5 menos 5, o sea que unha hora antes a quedará cortado, e a segunda pasada será ás 19:10, é dicir, ás 7:10 será a segunda pasada. A saída está xusto preto do cruce na estrada de Queixas a Xesteda hacia o Carballal. Por aí está a saída do tramo, pasa por Astande e vai rematar por Lodeiro ata Pedregal, no cruce coa carretera de Cerceda a Silva. Hoxe xa hai a ceremonia de salida no Parrote na Coruña a partir das 7 da tarde. A escudería cercedense RVS Motorsport presenta 5 coches que evidentemente van a representar a esta escudería cercedense, pero tamén na escudería Arteixo Motor participa o cercedense Juan Carlos Muiño con Adrián Díaz e tamén Saúl Pensado con Luis Calviño. Por lo tanto, a disfrutar do rally con precaución na xornada de mañán sábado.
Máis temas, falamos da actuación de acordeóns que haberá no auditorio este domingo que ven, pasado mañán, día 1º de marzo. A Escola de Acordeóns Alborada, coa colaboración do Concello, organiza unha invasión de acordeóns, como así lle chaman. Será de xeito gratuito no Auditorio Municipal de Cerceda, ás 7 da tarde deste domingo, insistimos, con entrada gratuita. Invasión de acordeóns, un concerto de acordeóns da Escola Alborada, que será este domingo, día 1 pola tarde a partir das 7 no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. E tamén mañán sábado, 2 autocares de Cerceda irán cara a Ribadeo para disfrutar de unha excursión que organiza o Concello de Cerceda a través da Concellería de Benestar, na que van a visitar pois dos máis destacado de Ribadeo, entre eles as súas construcións indianas, as súas casas indianas, aquelas feitas por emigrantes que foron a América e que volveron para construir esas casas. En calquera caso, tamén se vai a facer un xantar con un menú de degustación de 5 pratos, e logo xa pola tarde, se o tempo permite, que todo parece que sí, van a visitar varios lugares e praias entre las hadas catedrais. Decir que van a sair dende a rúa Saúl Ordás, a que comunica a farmacia co centro médico. Cambiamos totalmente de tema para falarlles de unhas xornadas chamadas Administración cerca de ti. Este martes que ven, día 3 de marzo, ás 11 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Polígono Industrial, o Concello organiza unha xornada divulgativa sobre a administración pública e a súa accesibilidade. Nestas xornadas poden solucionarse trámites e xestións as máis frecuentes que a Administración, pero tamén, o máis interesante, poden obter ali in situ o certificado digital e a clave permanente para poder relacionarse electrónicamente coas administracións públicas. É gratuito, pero se queren participar teñen que anotarse por teléfono no teléfono do Viveiro de Empresas, que é o 881 981 553, ou achegarse ali persoalmente tamén e inscribirse. Están abertos pola mañán e pola tarde. E ali mismo, no Viveiro de Empresas de Cerceda, vai a ter lugar este luns que ven xa o segundo encontro de gastronomía circular para dinamizar a Vía Verde. Este luns, día 2, ás 5 da tarde e ata as 8 no Viveiro de Empresas de Cerceda, terá lugar o segundo encontro de gastronomía circular e raíces no territorio, dirixido ao público en xeral, pero especialmente aos relacionados co mundo da gastronomía, hostelería, etc. O encontro está orientado á economía circular aplicada á gastronomía, o consumo de proximidade e a valorización do produto local. Contase coa participación de Horta da Lousa. Lembren ese proxecto agroalimentario que integra a produción ecolóxica, relevo xeracional e variedades locais. Tamén estará Gastrolab Arousa, que organiza eventos sostibles e con produtos galegos para unha explicación con degustación aplicada e cociña profesional. Todo elo este luns que ven a partir das 5 da tarde. Se queren poden participar e anotarse ali mismo no Viveiro de Empresas de Cerceda. E a semana que ven, a Concellería de Benestar organiza unha andaina o próximo mércores, día 4 de marzo, con saída dende o Xardín Botánico a través do programa de promoción da saúde, que se está desenrolando todos os mércores polas mañáns ás 11 no Viveiro de Empresas de Cerceda. O obxectivo desta andaina é a de conmemorar o Día da Obesidade, un problema cada vez máis común entre a poboación. Unha das temáticas da promoción da saúde é a alimentación saudable, que se aproveitará con esta andaina para recalcar. Ademais de facer esta actividade física, expertos irán dando consellos sobre a alimentación e tamén sobre o exercicio. A que queira sumarse pode facelo, é gratuito, hai que achegarse ali o mércores pola mañán a partir das 11 para sumarse á andaina o, en este caso, Xardín Botánico. Aí é a saída. O próximo domingo, día 8 de marzo, se celebra o Día Internacional da Muller. O Concello de Cerceda organiza para ese día, para todos os veciños, insistindo a importancia que ten de poñer en valor a mensaxe feminista na sociedade, en ese caso a través da representación de dúas pezas teatrais, unha para
toda a familia e os máis xóvenes, e outra para o público adulto. Preténdese concienciar a xente. Para o público familiar, o próximo día 8, lembren, o domingo 8 de marzo, pola mañán ás 12:30, represéntase a obra A Cenicienta que non quería comer perdices, desta compañía Sarabela Teatro, teatro familiar con un conto moderno que revisa con humor o papel que desempeñou a muller durante moito tempo. E logo pola tarde, a partir das 8 menos cuarto, será a lectura do Manifesto Feminista no Auditorio Municipal e a continuación teatro para maiores, a partir das 8, en este caso coa obra Marcho que teño que marchar, de Bea Campos. Unha divertida sesión de contacontos ou de contos e tamén un espazo para reflexión sobre as roles e a desigualdade de xénero na actualidade. Pois desto, imos escoitar o que nos falaba a concelleira de Benestar, Catrina Queijo. O día 8M que seguimos reivindicando os dereitos das mulleres, por máis que avanzamos, que entendemos que sí que avanzamos, que hai dereitos que fomos adquirindo, pero que queda moito camiño aínda por recorrer. Entonces, de momento, o 8M non vai a desaparecer, vai ser aínda un día donde as mulleres reivindiquen os seus dereitos. Nós vamos a facer obra de teatro ese día. Ás 12:30 sería un teatro familiar, vale? A Cincenta que non quería comer perdices. E logo, ás 8 da tarde, teríamos outra obra de teatro xa máis tipo humor sobre o Día da Muller, que é Marcho que teño que marchar. Como todos os anos vimos facendo, hai unha lectura do manifesto, vámola a facer ás 8 menos cuarto da noite, un pouquiño antes da obra de teatro que temos pola tarde. E nada, sería a programación dese día. Unha programación na que tamén de novo vostede anima a todo o mundo, homes e mulleres, a recalcar e reivindicar este día que, como vostede decía, algún día non se fará, pero de momento hai que seguir facendo porque sigue habendo, por desgracia, violencia contra as mulleres, sigue habendo desigualdade en moitos aspectos. Sí. Sí, e de momento teremos que seguir reivindicando e seguir conseguindo dereitos para as mulleres. Cambiamos totalmente de tema, volvemos ao Antroido porque a Comisión de Festas de Meirama organiza para o sábado, día 7 de marzo, unha festa de Antroido a partir das 6 da tarde no campo da Festa de Meirama. Haberá degustación gratuita de filloas e orellas coa lectura do testamento. Logo, a partir das 8, haberá un concurso de disfraces con premios en metálico para o mellor disfraz tanto de adulto como infantil. A partir das 9, música co DJ Javi Eiroa. Para disfrutar de todo elo haberá carpa calefactable e contan coa colaboración dos veciños e comerciantes e tamén o Concello de Cerceda. Estes días pode verse unha exposición na sala de exposición Xoseneira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda, de arte gráfica. Esta exposición amosa a mostra en este caso, 19º Premio Internacional de Arte Gráfico Jesús Núñez, premio patrocinado dende a Diputación da Coruña, que é a organizadora desta exposición. Ata o próximo día 19 de marzo se pode ver de luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 12 na Biblioteca Municipal de Cerceda. E falámosles un día máis de que o Colexio Cruce de Cerceda está celebrando o seu 50 aniversario. Foi alá para o 21 de xaneiro de o ano 1976, cando se publicaba no Boletín Oficial do Estado a orden da creación deste centro, que naquela se chamaba o Cruce, Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica. O Cruce ten previsto celebrar o aniversario con diversas actividades ao longo de todo o curso. Unha delas é esa festa romería a que estamos falando, que está programada para o sábado 14 de marzo no propio recinto escolar. Están chamados a participar a comunidade escolar, exalumnos e tamén exprofesorado. Xa están á venta os tickets dese xantar. En canto á parte festeira e musical, se encargan tamén alumnos e exalumnos nunha mostra da viveza musical que deu este colexio. Ali estarán grupos de artistas tan salientables como Cenzar, Mr. Camándula,
Carlos Xenderal ou Broa, entre outros. Decir que todo está previsto para ese 14 de marzo con esta festa romería de homenaxe ao 50 aniversario do Colexio O Cruce de Cerceda. Estamos a venres, imos cos partidos da fin de semana por se vostedes queren facer as súas previsións, a que eles poden achegarse a disfrutar. Por exemplo, no fútbol na primeira categoría Galicia, o Queixa xoga fora da casa, xoga en Fisterra, ven de vencer a semana pasada a un dos equipos fortes da categoría e agora volve a Costa da Morte, Fisterra, Queixas e o partido pasado mañán, domingo ás 5 da tarde no campo do Ara Solís. Na terceira categoría Galicia temos un derbi do Concello entre o Rodís e o Atlético Cercedense. Rodís Atlético Cercedense, o partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. E tamén o domingo xoga o San Martiño na casa, no campo do Roxo, contra o Bergantiños B. San Martiño, Bergantiños B, o domingo á mesma hora, ás 4:30 no Roxo. Tamén xoga o domingo o equipo femenino do Cercedense e xoga en Santiago, Milladoiro Atlético Cercedense, que sigue sendo líder intratable e xoga o domingo ás 5:30 no campo do Milladoiro. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles tamén xogan o domingo, Santa Cruz Atlético Cercedense Xuvenil. Xogan o domingo ás 11 da mañán no campo dos Regos, en Santa Cruz. Os cadetes xogan na casa mañán sábado, Atlético Cercedense Cadete, que vai líder tamén, contra o Betanzos B, mañán sábado ás 12:15 no Roxo. Tamén xogan mañán sábado os infantís, pero fora da casa, Arteixo C Atlético Cercedense Infantil, mañán sábado pola tarde ás 4 no campo do Ponte dos Brozos en Arteixo. Os alevíns xogan o domingo, Atlético Cercedense Alevín A xoga contra o Portazgo o domingo ás 11:05 no Roxo. Pola súa parte, o Benxamín A tamén xoga na casa, pero mañán sábado, Atlético Cercedense Benxamín A 11 Caballeros, mañán sábado ás 11:05 no Roxo. E os prebenxamíns xogan tamén mañán sábado na casa, Atlético Cercedense Prebenxamín Ural Español B, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. No fútbol de veteranos, o líder, o San Martiño, na segunda división de veteranos, recibe o Narón. O partido é o domingo ás 10 da mañán no campo de Pontepedra, en Cabaleiros. San Martiño, Narón, o domingo ás 10 da mañán, mentras que o Cerceda de veteranos xoga en Sigrás mañán sábado. Sigrás, Cerceda, mañán sábado ás 6 da tarde no campo do Brexo Lema. E na segunda B de veteranos, Atlético Perillo Rodís, mañán sábado ás 6 da tarde no campo do Condús. Sorte a todos eles. O tempo de cara a esta fin de semana, mañán sábado Galicia irá quedando na influencia das altas presións, pola que mañán a xornada vai a comenzar con algunhas nubes baixas e, co avance das horas, os ceus irán quedando pouco anubrados ou despexados. As temperaturas mínimas van a sufrir un lixeiro descenso, mentras que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso, pero seguirán sendo frescas. O vento soprará frouxo de componente norte, unha situación semellante para o domingo. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.